bons días, familia! Agora sí, Levo un par de días que non boto unha baila cando empezo o programa do Está Che Bo. Que isto a veces parece máis verbena que programa de cociña. A onde vas? Teño unha receita desas que a veces vos estoupa a cabeza, vos esboura de ir por outros lados, O galego é tan rico que ten moitísimas palabras para a mesma historia. Explosión de sabor. Como que non? Hoxe imos facer verduriñas, moita verduriñas, porque imos facer un curry de garabanzos con espinacas. E imos empregar un leite de coco, que moitas veces non empregamos e tal, e algunha cousa de outros lares, pero co noso selo. Como que non? Que a nosa firma, que a firma do Está Che Bo, con eses rustridos, esas cousas bonitas. Eu sempre vos lo digo, hai que empezar a acercarse á cociña pois de todas as partes e, sobre todo, cheas de sabor. Que a min me gustan moito, que a Lidia tamén lle gustan moito, e que a vos, que xa empezades a probar, porque xa lle quitaxe o medo a tanta especia, tamén vos empeza a gustar. Así que, mirad o que temos por aquí. Como non, protagonistas tamén, os garabanzos, que xa teño cocidos desta vez, para que tamén saibamos empregar varias cousiñas. Temos un poucuchiño de leite de coco, aquí as especies que serían pois a cúrcuma, comiño e os pementos picantes, vale, e doces. Temos tamén unhas sementes de mostaza, un pouco de limón, loureiro para meter tamén o toque galego, temos algo de xenxibre, allo, perexil, un arroz basmati do longo, vale, unha cebola morada, cabaza e espinacas. E aquí estamos, facendo un curry de garabanzos e nas casas, como sempre, saudamos a Lidia. Moi bons días. Bos días, Iván. Que tal, como estás? Ben? Mira, hoxe trae unha receita, Lidia, que na miña casa, miña nai foi a primeira que dixo: onde vas con tanta trapallada? Que parece que ves da poscoteca. E non viña da poscoteca eu. Onde ves ti? Eu veño facer un curry de garabanzos, sí, cunha chea de especies e tal, pero que está increíble, que sei que a ti que che gusta moito. Pero que é verdad que a xente maior desto a veces... Hai que sair da zona de confort. Quero dicir que os garabanzos non son callos. É que limpa. Hai vida máis alá dos callos e do cumiño só co pemento. Ollo, que digo eu a xente maior? A xente maior moi atrevida, Ah, sí? A miña avó é desas. Acábome de pasar un pouco, pero miña nai é destas que fai. Non, e cando proba, pum, pero mamá, se che gusta todo. A ver, que cousa botache na boca que non che gustaba? Se che gusta todo que é de comer así con un pouco de diseño, sempre che gustou. Mira, é unha cousa que imos facer tamén é acompañar, algo que fan moito eles, que é acompañar ese curry de garabanzos cun pouco de arroz. Vale? Arroz, que neste caso, mide para aquí, é un arroz longo, vale? Un arroz longo, e cando digo así, vou non meter aquí na mau para que o vexades un pouco. A veces outro arroz, recordamos que é como un pouco máis branco, un pouco máis grosso, e ten máis redondeado. Neste caso, indo hai máis longo que isto, o jazmín e tal, e son arroces moi aromáticos que teñen moito menos almidón, vale? E que, polo tanto, non quedan tan pegañentos, quedan moi soltos. E que despois xa me dirás ti por qué, porque xa o dixeche unha vez, pero creo que se me foi da cabeza, de que por que empregan tamén moitas veces esa legume xunto con eso, porque nutricionalmente parece que ten algo de sentido, non? Lembramos, se quedas despois. Despois o lembramos, perfecto. Aquí, o que vou facer eu, que é unha cousa que se pode facer con este arroz, aínda que cada vez o arroz chega de mellor, bueno, pois, mellor os nosos paquetiños e non hai que lavalo tanto. Antes había que lavalo moito máis. Neste caso, ímolo ver un segundiño e vou facer unha pequena proba, vale? Porque vou meter isto así aquí para que vexades un pouco esa auga como vai quedando, vale? Vai quedando, a ver, neste sentido, vai quedando un pouco branca, pero que antes era branquísima, agora en un par de lavadas xa está lista. Tamén imos coller xa a nosa olla por aquí, e esta así xa non abrimos nunca máis este trebello, mirade, ala. Xa vou montando todo. Unha cousiña por aquí para auga para despois, e mirade, empezo. O que vos dicía, vou coller auga, vale? Auga por aquí, metemos, neste caso, un pouquiño de auga e desver o que vai facer isto. Espera un segundiño e xa verás. O que estou a facer é lavar un pouco ese grao, vale? Grao porque moitas veces ven cunha sustancia que precisa quitarse, seguramente por momentos de fabricación, de como pan ou de tal. Mirade, por exemplo, mira esta auga, que creo que a vexades. Aí a tes, a auga debería ser auga normal e corriente, non? Pois non, é un pouco branquiña, porque estamos a quitarlle unha sustancia que leva ese arroz por aí pegadiña. Así que, un chisquiño máis de auga, xa veredes como agora sairá máis limpa, pero aínda vai levar un par de lavadas para que saia limpa de todo. Aquí seguimos con esta historia, sigue saindo desta maneira, mirade, e agora nesta última xa veredes como vai quedar un pouco mellor. Aquí che vai, eso limpamos,
imos sacando esta historia, mira como xa vai lavando e como vai collendo esa cor, a ver se podemos ver desde a cámara, porque senón é un pouco complicado, que xa empeza a clarexar. Vale, pois agora, unha lavada máis é máis que suficiente. Perfecto. Aquí lavamos ese chisco, eso é, e deixamos xa o arrociño para outra. Veña, fora. Listo, vamos para lo. Que fixemos con isto? Bueno, primeiro, lavar impurezas. A veces pode traer hasta algo de terra, algunha pedra. Pasaba máis antes, pasa tamén cas legumes, Ollo piollo con estas cousas. E o que fago eu, antes de nada, é coller. Como eso, son uns 250 gramos. Normalmente, ponse neste tipo de arroz a mitade, o sea, o dobre de auga. Polo tanto, eu que teño máis ou menos medido é esta cunca chea, esta xerra que cunca. Veña, cheiña de todo. E o que facemos é o seguinte, meter aquí a auga e poñer a ferver. Xa, directamente, mirade, aí che vai. Metemos un pouco de lume, esta auga ferve de contado, xo veredes, deixo isto por aquí e aquí un par de aromatizantes, pouca cousa, mirade. Un chisquiño dese loureiro, que isto sí que non farían eles, non che creo, non o farían, non. E teño por aquí, como que non, aquí está. Este relador que tanto me gusta. E voulle botar un pouco da codia do limón, do pemento, iba a dicir. Vale, e podía botar e cortar directamente co pelador, como facemos moitas veces, pero creo que quede isto por aí, polo medio do arroz, que lle vai quedar increíble. Toqueciños así, con ese ácido, con ese amarguexo e tal, e vai estar increíble, como que non. Vale. Ti sabes que a foto que teño enriba da cama na habitación en un campo de arroz, xustamente. Sí? Sí. Pero dun viaxe ou de alguna historia Sí, dun viaxe, sí. Como que non? Os viaxes, xa o dixemos algunha vez, os viaxes son algo que nos enchen. E a xente que lle gusta viaxar, a miña moza encanta, non? Disfrútano e quedan con esas fotos, con esas tal, e incluso mira ata onde pode marcar que unha foto dun viaxe, dun campo arroz está na riba do cabeceiro, que eso todos os días o ves. Sí. Si ou non? Sabes que nos pasou despois? Que pasou? Que vimos despois na foto que había unha serpe. Ali? Pero no momento de quitar a foto non a vimos, afortunadamente. Me cago, Vimos despois, ao ver as fotos, digo, ostras. A min gustan os animaliños, non che vou mentir, pero as serpes e as colebras non me gustan nada. No, esta non era culebra, era serpe. No, mirade. Vale, aquí, chisco de sal, temos ese limón, temos ese pouquiño de loureiro, esperamos a que ferva un segundiño que vai ser agora e botamos o arroz, que poderíamos botalo xa, pero simplemente que quenza un pouquiño. Despois, ese arroz, que xa veréis que vai ir un pouco cuberto con esa auga que hai aí, deixámoslo 10 minutos, e o arroz deixámoslo aí tan tranquilo, mover un pouco con garfo, está perfectamente listo. Veña que empezamos con esta historia. De primeiro, que imos facer, xa verás, teño por aquí, imos facer un pequeno machucado, así que, se me pelas estes allos, vouche dar un pouco de tal, e facemos isto, que é o seguinte, eu a cebola e as sementes, xa veredes. Aquí, veña, moitas das veces tamén, eles cociñan, eu digo eles... Eles quen? Os asiáticos, vale. Moito con un aceite de maní, de cacahuete, con aceite de coco, con aceite de sésamo, nós de oliva, vale, non pasa nada. Podemos adaptar o que queiramos, meus amigos. E aquí, nós o que facemos é chisquiño de aceite. Perfecto. Neste chisquiño de aceite faremos todas as tarde, además eu fago sempre, queda increíble. Non botamos moito lume, non nos pasamos. E aquí sí, sementes de mostaza, que bailen un pouco, que empecen. Mirade, que moitas veces non as empregamos, as tedes na casa, podedes, así, van todas. Van a empezar a bailotear un pouco, vale, así co calor. Non pasa nada porque rapidamente llevamos a meter xa unha traballada con iso. E nós, o que facemos é o seguinte, despois onde lle meto eu un pouco, vale? Pero vamos a pelar este xenxibre tamén e imos coller así, este cunco. Porque agora, o que imos facer é, mentras isto baila, cortar a cebola rapidamente. Despois facer unha pastiña que nos curres para min é esencial, de xenxibre e allo. E digo esencial e digo en serio. De feito, eu, esa pasta a veces fagua para calquer outro guiso. Non ten que levar especies ao curry. Pa unha carne, pa tal, a veces botolle un pouquiño. Queres que vaya pelando? Podes pelar perfectamente, se me axudas, maravilloso. De feito, o que estaba dicindo, cando fago un rostiro de verduras, un wok, moitas veces botolle o xenxibre en pasta co allo, xurocho que me dá un toque que me encanta na cociña. A min encántame. Mira, aquí, isto, como queremos cortar? Podes cortalo en tal, nós ímolo cortar directamente en xuliana hoxe, para que teña un pouco de protagonismo tamén esta cebola. Así que, mira, este vai ser o corte, así. Agora isto, voulle subir un pouco o lume,
Nunca quero que se me queimen, pero sí que quero que se tosten un pouquiño porque vai dar un montón de saborazo. Ben, e aí, xunto nesta cama de cebola e de sementes de mostaza, imos empezar a empregar todo o que estamos aquí, que non son máis que aromáticos, porque o allo e o xenxibre son verduras, pero dan moito aroma, vale? Que seguramente non che pasa a ti agora que eu empezo a cociñar e bote eso na tarteira e digas, estou ali, naquel viaxe. Non che pasa que te transporta ese olor? 100%. De feito, na consulta no meu despacho teño un cadro con especias así, tipo esto, con diferentes cores. Sí, porque esta é a muller das especias, sí que lle encantan, sí que lle gustan moito. Hai veces que nós estamos un pouco, vou aquí lanzar unha historia, atrévete con todo, non? Hai veces que hai xente que me di, con ese cachiño vale, me vale con este daqui suficiente, mira, ese perfecto, grazas. Vale, moitas veces dicimos, home, que se lle botamos, nós estamos empregando moitas veces comiño en sitios que garabazos, como dicíamos antes, ou a veces nun rustriño e tal, e eso parece que o vemos ben. E de repente non vemos ben metero noutra historia, en unha ensalada, nunha vinagreta, un pouco de comiño valería. Mirad o que vos estaba a contar de que empecen a saltar. Mira isto. Mira. Mira como mira. Aí che van. Agora, ese baile, que saltou unha pa aquí, que non estou de vacilada. Vamos a cortar ese baile que empeza aí, agora sí, con esa cebola. O baile é maravilloso, porque isto vino eu tamén in situ, en Tailandia. Cando empezaban e tal, estaban cun wok, cun lume donde en baixo, tirando millas que parecía... Moito me gusta os woks de verdade. Os woks de verdade, tío, preso na casa é complicado para ter, Sí, sobre todo se temos vitro. Exactamente, é moi complicado de ter. Home, agora xa hai cociñas, vale, que están a facer unha cousa, que é poñer 4 lumes de inducción ou tal, e hai xente que pon un lume con butano con tal para que te das. Eu cando fago unha casa, se a fago algún día, eu na farei, eu a ver se apago, pero eu tamén intentaría ter así unha cousiña desas. Digo isto totalmente en serio. Mirade, aquí, baixamos lume, agora temos a mostaza máis a cebola. A cebola queremos que que coña un pouco de translucidez, non? Que empece a soltar a súa auguiña. E para iso tamén vamos a empregar un pouco, como sempre facemos, de sal, vale? Veña, esa auga está a ferver. Un segundiño de nada. Como está a ferver a auga, botamos o arroz tamén. Recordamos o que dixemos? Botamos arroz, así. Miramos unha cousa, é maravilloso isto. Espera que empeza a ferver outra vez. Compañeiros, enseñade aí o que está a pasar. Ese limón, ven aquí comigo. Nin que lle botáramos cúrcuma. Mira ese limón, como coloreou. Quedou amarelo o arroz xa. Como coloreou esa auguiña. Vale, o arroz, remexemos unha vez. Isto é por facer porque vim para aquí, pero non o precisa. Aquí, poñemos a ferver a lume mínimo, 10 minutiños ou ata que consuma a súa propia auga, que se vemos, por certo, para que ver un pouco tamén as cantidades, levanta como un dediño de auga por riba do arroz. Esa é a cantidade tamén, que tamén a podemos mirar así se non temos un cunco nin historias raras. Veña, isto por aquí. Empezamos co seguinte. Vou a meter unha traballada. E o que vou a seguir despois é como se chama? Vou meter unha presiña de sal. Isto parece unha tontería, pero axúdame sempre a que non salte toda esta historia. Aquí, igual, botamos de menos un pouquichiño porque eu teño perexil o coandro, verdad? Sí, pero que non me gusta. Coandro. Ou sementes de coandro tamén, que se entregan moito. Pero sí, pero non ten, sabes o que non ten a semente de coandro? O sabor do coandro. Eu a semente do coandro sí que a tomo, ora, de mostaza foi, pero a outra non me gusta absolutamente nada. Mira, facemos unha cousa, eu machacoche un pouco isto, así a primeira traballada para que che quede ben e non che saia, e agora sigues ti, porque eu vou a poñerme ca cabaza, vale? Que o precisa tamén, veña. Toma para aquí, isto para aquí, e vou pelar este tomate, que ese tomate ten que ir con esa humidade xunto con isto, xa veredes. A veces, cos tomates, ti tamén o fas, que moitas veces mando che pelalos, que eu son un mandón de moito mandare. Pero, mirade, eu teño por aquí 2 peladores, por exemplo, un pelador así liso e un pelador cun pouco de mordida, non de dentes. O pelador de dentes parecemos unha trasnada, pero mira o que fai. Pela un tomate. Cando o tomate está así, que non está super maduro, vale? Ten que estar no punto perfecto, porque xa vedes que está rezumento, que está todo, vale perfectamente. Non temos nin que queimar, que vexo por aí por internet xente cun soplete queimando na pel para despois quitala. Escaldar ou calquer cousa. Non? Flipas. Si a xente compra un soplete, despois non saben que empregalo. Faime caso, te compras un soplete e digo, unha vez ao ano, pois pelos tomates con un soplete. Que? Pois pelos tomates con suplete. Vale, eso por aí. Isto por aquí e por aquí. Eu creo que xa, vale, despois pas codias da cabaza. E o que fago é o seguinte, darlle uns corteciños,
mirade como che vai, eso cando este un pouco así, machacado, xa o boto tamén aí na historia, non ti mételle, ti dalle duro. Si queres explico do arroz Ai, por favor, non se quero non, é que recórdamo e volve a explicar a xente, recorda a xente, habrá xente na casa que di, isto xa o sabía, por que ten a peculiaridade do arroz xunto ca legume, que ten? Hai que facer varios matices. Vale. Normalmente mestúrase o arroz cas lentellas, non cos garabanzos, por un motivo. Os legumes, algúns legumes, sí? Son carenciales nun dos aminoácidos esenciais. Vale. As proteínas dos legumes faltalle normalmente un dos aminoácidos esenciais. Cal é? Ahora pilla, Vale. non sei se metionina ou lisina, Vale, non estou segura. Vale, pero un dos aminoácidos. Aí vai, xa está Iván sí. preguntando onde non debe. Non, di. Sabes que aprendí unha regla mnemotécnica para o nome dos aminoácidos esenciais. Podo decirchos todos, pero despois vale, aprendes. Bueno, pero non me acordo cal. Vale. Non sei, metionina ou lisina. O que lle falta aos legumes está nos cereais. E o que lle falta aos cereais está nos legumes. O sea, vale, é como que un bo baile, non? Entre uns outros. Por eso, normalmente, se botaba arroz aos legumes. Vale. Pero que pasa? O mítico arrociño ás lentellas, sí, claro. As lentellas, perdón. Que pasa? Que non é necesario que estén xuntos na mesma comida, porque nós, por exemplo, as lentellas, normalmente, por exemplo, mollamos con pan. Hai algo de pan. Pan é cereal tamén. É un cereal. O sea, valería xa con eso. Valería. Vamos pois tostadas no almorzo. Valería, quer dicir, necesariamente nunha alimentación diversificada non temos que facer esa xuntanza na mesma comida. Na mesma comida, vale, ahora estou empregando. Se eu no almorzo unha cousa e despois na comida outra, está na principal, valería, vale. Sí, e ademais, este tipo de cousas poden ter máis en conta persoas que levan unha alimentación 100% vegetal. Unha persoa que leva unha alimentación diversificada non vai a ter problema con iso. Pero os garabanzos non son deficitarios en ningún dos aminoácidos esenciais. A lentella sí, o garabanzo non. Exacto. O garabanzo é proteína completa, igual que a soia tamén. Por eso as persoas que levan unha alimentación vegana é moito máis interesante o garabanzo ou os subprodutos do garabanzo, non? Ou a soia, vale, tofu, vale. O sea, soia Pois texturizada. eu teño mirado ou pensado en plan que empregan moitísimo garabanzo por riba da lentella ou da fava e entonces é por iso. É por iso. A fava tampouco é como é, o sea, tampouco é perfecta. Depende da variedade de fava, aí Vale, xa claro. depende. Tamén non todas. Tamén ten sentido. O sea, non todas terían ese tal, pero no garabanzo pasaría que están todas xuntas. O garabanzo na soia, sí. Vale, eso sí que me parece interesante, Lidia, en serio. Cousas que non sabíamos, vale. Pois xa o temos. Tiña algo de razón ese mito, non? Que a veces era mito ou realidade? Bueno, pois sí. As legumes xunto con algún cereal está ben que se xunten, por eso tamén non ten que ser na mesma comida, como acabamos de aprender, pero o garabanzo é o reis dos legumes, polo que vexo, non? E a soia tamén, A soia. E a soia, vale. Además, moi asiática, a soia tamén. Sí, é certo. Mirade, mira o que temos por aquí agora. Teño esa semente xa clavadiña. Temos un pouco tamén ese tomate que se empeza a rostrir un pouco con esa cebola. Vamos agora ca pasta esa que tiñamos aquí. Sede xenerosos, Ca pasta esta sede xenerosos. Cando digo xeneroso é botarlla toda. Eses dous allos, agora, xunto que empezan a facer das súas por aquí, e de lo ver, mira, aquí, van a dar un saborazo a isto, eu xa rapaño así, para que non me quede nada. Pódese empregar tamén, se non é no machucadoiro isto, cunha batidora manual ou tal, ou directamente cortado moi finiño, moi picadiño, porque isto xa sabemos que cando leva un pouco de rustrido e un pouco de tempo, vai de maravilla. Vale, ese arrociño seguímolo aí tendo. Se vemos que vai consumindo a auga, non lle botamos máis ni nada por estilo, a auga está perfectamente medida. Agora ainda está facendo uns olliños, pero aquí, cando vexamos un pouco isto, apagamos, vale, que vai ser dentro de nada, apagamos e deixamos remexer aí tranquilamente outros 10 minutos. O arroz este non se vai pasar, é o que ten. Vale, aquí, con este remexido, ben rustrido, o que imos facer o seguinte é empezar cas especias, vale? Pero antes vamos a meterlle unha boa trebellada a nosa cabaza. Cuidado con isto, deixame un segundo. A cabaza, cuidado, na casa, sempre vos lo digo. Aquí, vou empregar eu isto, así, así e así. Pero que tede un coitelo, por favor, que traballe ben, vale? Que traballe ben e non vos pasedes. Se temos que cortala a metade, coller outra vez e facelo de outra maneira, vale perfectamente. Podemos asentala un pouco, así, e cortar os cachos. Eu, neste caso, con isto chégame. E vou pelar, eu creo que con iso vai me chegar tamén. Mira, pa aquí. Ti sabes que o curri de garabanzos é a típica receita que fago cando teño pouco tempo ou convidados que sei que non vou a fallar? A ver. O curri de garabanzos, digo, que é da miñas... O sea, é unha das cousas que... Pero é como fas ti, o sea, fas tamén o Fago curri... versión rápida. Ah, a ver. Fago simplemente o rustrido con cebola e cabaciña. Sí.
Sí. Leite de coco e boto as especias do curry e o garabanzo xa fervido do que ven en bote. Sí, claro, que ven en bote, que ven cocido, que nos collémolo cocido xe É que en tamén. 10 minutos xa está feita a receita. Esa historia. Sabes o que pasa? Teño unhas ganas de ver a túa despensa. A miña despensa, é bonita, Teño ganas de ver a túa Son despensa. desas que colocan en boteciños de cristal, que se vexan os Ai, sí. legumes, as especias. Vale, eu tal. Pero sabes por que teño? Porque seguramente sea unha tal que non sexa mítica de a boa de Galicia de tal que ten así o Loureiro, que ten moitas cosas, porque sei que empregas bastante ese leite de coco que che gusta e tal. Entonces, bueno, pareceme algo gracioso. Mira, aquí neste caso, cando ves, eu cando era pequeno, eu xa creo que xa aguantaba, xa tiña maneiras, non? Porque cando era pequeno, sabes o que me din? Recordo non recordo todo. Chegaba a xunto a miñas veciñas, estades aquí por aquí, Ofelia, Pili, a miña madriña, que tamén vivía lá o miña e tal, cada vez que chegaba a unha casa, eu o que facía era, hola, que tal, moi falador sempre, toda a vida, moi falador, e empezar a mirar as alacenas. Todas. Abrir e xogar, eso é o que me gustaba a min, abrir e abrir. Por qué? Non me digas por qué, pero é algo que vexo tal. Esa é unha das cousas, eu era lambón, era comedor, e miña nai, xa che dixen, e creo que xa vos dixen a todos, que hubo unha tempada que como eu estaba un pouco tal, queríame quitar pois de galletas e de cremas de cacao e de historias raras ou de magdalenas, de bollería e tal, porque me estaba pasando un pouco. Entón, eu, que xa tiño o demo no corpo cos azúcares, despois agora non me pide nada o corpo eso, xa, de verdade que me cambiou de todo. Pero antes sí. E chegaba e abría e miraba. Era como o rapaz pequeno, a ver que hai. Mira, ali hai chocolate. Mira, ali hai outra cousa. E lambía eu neso que flipabades. Vale, agora vamos facer unhas rebandiñas desa cabaza. E imos rustrir esa cabaza, un anaco tamén aí. Polo tanto, xa vedes que isto é o que dicía un pouco tal, se tedes as, imaginadevos por un segundo que tedes tamén as verduras picadas, o que falamos a veces do batch cooking, non? En 10 minutos fala comida, así como vos lo conto. Porque isto é un pouco así. Vou facer uns taquiños para que queden ben chulos. Mira, dime. falabas agora que tú, Ana, intentaba che quitar. Eu penso que a alimentación, mellorar os hábitos alimentarios non consiste en quitar, sino consiste en poñer. Sí. En poñer cousas. E de feito, nesta receita, por exemplo, se nós incorporamos esta receita, por exemplo, un día a semana, Sí. é unha comida que non estamos tomando carne, por exemplo. Vale. Pero se ti lle plantexas a alguén, mira, tes que tomar menos carne, non funciona. Non teño que dicir que teño que quitar, sino que teño que poñer. Claro, vale, vale, pues todos os luns hai un plato de legumes con verduras. Xa estou quitando sin restringir nada. Sin restringir estou absolutamente. sumando. Sí, home, sí, sei o que dis. Está ben. No coco, eso de restringir non lo damos ben. Eu acabo de apagar ese arroz. Agora mesmo, mentre falaba, porque xa empecé a escoitar ese ruidiño. Isto pasaron os 10 minutos perfectos. Temos isto listo. Nós, o que imos facer é, mirade, rápido, como estuveramos na casa. Aquí, eu, a veces isto colócalo moito. Eu quero que xan cuadradiños que se cozan de contado, que tamén nos vai axudar. E o que facemos é o seguinte. Meter esa cabaza e que se empeza a guisar. Isto en 10 minutos máis ou menos está, así que nós o que facemos é despois chegar con esta cabaza xa un pouco rustrida, un pouco así na súa momento marmelada, como digo eu, pero aínda enteiriña, botamos as especias, temos o arroz listo, temos un pouco as espinacas, os garabanzos, leite de coco, e nun chisquilichasqui, acabamos receita que xa estamos. Así que ti metes esa historia, non? Metes un pouco... Este vai ben moito mola, Ai, Dios mío, mira. A maxa, esa auguiña, esa tal, tapeino un pouco para que cocere ainda antes. Cando estamos falando un pouco de tempo na casa, que rustro, non rustro, meto e tal, rustrimos un anaquiño, despois botamos unha pingueira de auga se queremos, pouco de viño ou absolutamente nada, porque o tomate ainda teña auga neste caso, cerramos esa pota, esa tarteira e mirade. Mirade que cousa bonita, mira esa semente xa por aí, tostadiñas. Mira como ule. Se recende sin o curry. Xenxibre, allo, tal, xa vos dixen que era super aromático. Trae máis especias pa aquí, veña que empezamos. Veña que lle damos un pouco de lume a isto. Empezan os sabores, un pouco exóticos, un pouco tal. Por qué? Por botarlle comiño, quen non lle bota comiño ás cousas? Por botarlle pemento, quen non lle bota pemento ás cousas? A cúrcuma, xe xa empregamos moitas veces, incluso no café, incluso no leite. Veña, home, veña. Mirade, aquí, agora sí, eu pa que vexamos un pouco, baixo o lume de todo. E para que se tosten tamén un pouquiño, como teño a tarteira controlada de calorciño, vale? O que fago é esa cúrcuma, vale? Non me preocupa, 2 culleradas. Ben, ese comiño, aquí un pouco máis invasivo, menos, ese pouquiño. Picante, coidado, por a cor, sei que é o picante. Aquí, outro anquiño. E deste, un chisco máis. Veña, como tal, así, pa unha boda.
Ala, para ti, perfecto. Aquí, como moitas veces fago, un chisquiño de aceite como para empezar a que fritan un pouco eses aceites esenciais que tanto vos falo moitas veces das especias que hai que quentar, vale? E se me colles, por favor, esa leite de coco xa maravilla en Gilestrí. Mira, a leite de coco que ven en lata, espesa, non é a que ven... Exactamente, esa ven en unha latiña. Vale, importante, cando facemos estas cousas, su volume xa, agora xa non se vai quemar nada, vale? Por qué? Porque como teño esa auguiña que lle queda pouca auga xa ao rustrido, esa humidade fai que non se quema a especia. E como estabas a contar un pouco, Lidia, sí, o leite de coco pode vir ou en tetrabric e tal, pero o máis importante, en lata, en botella, dame igual. Mira para a etiqueta. Canto de coco ten? 30%? Que ten 70? Que ten 80? Inda mellor. E senón, auga tamén. Leite e auga de coco, que non ten ninguna historia máis. Claro, porque agora como bebida vegetal en sustituto... Sí, pero esa bebida vegetal... leite non vale para este tipo de elaboracións, por eso especificado. Certo é. Vale, pois aquí que temos esa cabaza xa, nese puntiño que está a puiques a piques de que lle mete unha lavazada e xa se escorre de todo, empezamos a meter ese leite, vale? E como teño por aquí un garfo, o que fago é que moitas veces a emulsión vaise como quitando e botamos e facemos isto. Vale, eso todo para aí. Aí, chingueireando, perfecto. Aquí, se o leite é de boa calidade, xa ves que vai a espesar e agarrar de contado. Mirade que cores tan maravillosas e bonitas. O que fago eu tamén é coller, pasemos garabanzos, porfa. E empezar a xuntar todo o que tiñamos por aquí. Neste caso, veña, 400 xa postos, xa fervidos, vale, xa cocidos, xa todo 400, que serían un 200 gramos dos normais, cando están secos, e empezamos a hidratar. Vale, collemos, neste caso, a de madeira tamén, remexemos un pouco, vale? Agora puntearemos dentro de nada, de un minutiño de sal, e agora, se o leite era bo, se o garabanzo está cocido, e se temos todo máis ou menos no seu sitio, mirad o que me falta a mí por facer. Collas espinacas e un chisco de como se chama, de zume de limón. Vale, espinacas que facemos isto saco daqui, deixo para un caldiño dentro dun anaco, vale, cando quera facer algo, non pasa nada. Estas, que sabedes que minguan inmediatamente, facemos un corte así, vale, en ese corte así, o que facemos é isto, vale, non espalles moito. Xa veredes agora ca tapa, como se vai e queda absolutamente en nada. Volvemos remexer garabanzos e espinacas, todas aí xuntiñas, dándolle tamén ese cor con esa leite de coco, esa historia, mirade, remexemos un pouco e agora, antes de irme, porque isto xa non queda nada, 2, 3 minutos e está, mirade, antes de irme, unha cousa, de nada, este arroz, que xa remexín con un garfo, mirade como queda. Mirade, casi camao, ainda está algo quente, mira que fumea, pero sí, sequiño de todo e sobre todo solto. Solto para facer unha auténtica gornición con isto que mirade, xa está, xa non queda nada, chorriño de limón, chisquili chasqui e a bailar! Hoxe cociñamos curry de garabanzos e espinacas con leite de coco. Comezamos lavando o arroz basmati para cocer xunto cunha folla de loureiro, reladura de limón e sal. Por outra banda, tostamos as sementes de mostaza nunha tarteira uns minutos para engadir a cebola morada xunto co tomate e un machucado de allo e xenxibre, para de seguido incorporar a cabaza e rustrir o conxunto uns 10 minutos. Tras ese tempo, engadimos as especias, comiño, cúrcuma, pemento doce e picante, mesturando o conxunto e botar o leite de coco, xunto aos garabanzos, as espinacas picadas e un chisco de zume de limón. Para nun par de minutos, empratar o conxunto e a papar! Vamos, Lidia, que sei que che gustan estes pratazos. E a vos, na casa, tamén. Garabanzo que xa estaba cocido e un bo rustrido con cebola, con allo, con xenxibre, algunha especia que outra e esa cabaza con esa espinaca. Un arroz longo, basmati, ben aromático para acompañar todo e temos curry de garabanzos. Non está che bo. Auriño! Como che gusta, como te pos.